O anel verde sería entón unha rede de sendeiros de diferente tipoloxía que unidos conformarían un anel arredor do río Miño. Pretenderíase que fose un proxecto que poida funcionar como artellador do territorio, non só para o turismo, sino tamén para a propia poboación local, para os veciños. O traballo que temos feito ata agora danos un total de 196 quilómetros que nos facemos unha proposta dunhas 14 etapas. Que queremos que a xente se quede. Entón, por eso plantexamos o anel verde, que son 196 quilómetros, que se pode facer dunha tirada, pero para a xente que non pode, plantexase os bucles. Os bucles é unha maneira de desarrollar esos 190 quilómetros, pero facelos como queiras. Isto ten moitísimas posibilidades, non? En termos de infraestrutura, estamos máis que preparados para avanzar con un produto. Mas antes de lanzarmos o produto, pensarmos na gestão financeira dele, na gestão operacional e na gestão da promoção. Poñelo en marcha pode ser precisamente o que sirva de tirón para solventar esos tramos de camiño que están aí un pouco mellor parados. Que sea dinamizadora de diferentes proxectos, ir máis alá. O turismo é, de facto, importantísimo, mas ten que o ser de uma forma sustentada e de uma forma articulada com o resto dos nossos argumentos dos territórios. O ECT podía ser un instrumento de cooperación para a manutención do camiño, coordinando brigadas de manutención mixtas. Única é toda a contorna e cada quen ou cada concello dalle un valor engadido á propia zona nesa visión de conxunto. No anel verde este que debemos crear hai 17 nomes diferentes. Entón, eso implica pues tamén que todo mundo asuma que todo ten que ser un mesmo nome e unha marca que enganche, non? Que podía ser un proxecto estruturante realmente para o río, non?